Sí, no 44 foi cando nací aquí. E a vida aquí, xa sabes, aquí había moita pobreza daquela. Moita pobreza, pero bueno, había unha alegría que se vi, estábase moito mellor que agora. Eh? Eu non cambio a vida dantes coa da hora, segurísimo. No, aquí estuve sempre aquí na casa traballando. E despois traballei no del 64 al 66, traballei desde a Retonta, que hai aí arriba, hasta un puente del Boadil. Fizeron esa carretera. Foi os seus dous anos que traballei. Na carretera. Pois digo, isto non é para min. E digo, eu teño que marchar daqui. E entón, había uns vicios, bueno, vicios eran dun pueblo daí, que estaban en Suiza, e dixe, buscaime un contrato, que eu quero ir para algo. E buscarome un contrato, e tuve que marchar, e cheguei ali el día de Nochebuena, un día bueno, Foi no 69, no 69. E, como eu nunca salira aquí da casa, sabes? Entón, xa pasar daqui, e coller el tren, aí en Lugo non se me olvida, chegar a Irún, esperar 8 horas polo outro tren que iba a Zuri. Había que pasar reconocimiento. Eran francés. Digo, eu non sei como poden chegar ali daquela, porque aquela non levabas a escuela. Non é como hoxe que a xente está preparada. Pero daquela era duro a vida. Pois xa sabes, as cacerolas, é lo que ibas. Tocoume cacerolas que case me metía dentro un delas, grandísimas. Digo, ai, mi madre. Eu, cando cheguei naquela cocina, parecía a cocina dun ejército, grandísima. Chegar a un sitio desos, extraño, madre mía. Pero bueno, te tens que preocupar, porque por fortuna había españoles ali, e el traballo xa cho poñenche as cacerolas, vinche traendo as cacerolas os cocineros, tens que lavalas. Ali non facía falta moita universidade para traballar ali. Tuven ali como tres meses, me parece. E despois xa dixen al jefe, non podo pasar aí pa, chamámoslle cocina fría. Cocina fría é solo pa ensaladas, sabes, pa facer ensaladas. E díceme, sí, pasas pa ali, porque agora vai vir outro e colle o teu sitio. Digo, vale. Un día acórdome, estábamos ali xugando na cocina, porque non había traballo, había unha pila así de platos, Bueno, estábamos xugando, e ese titinou, colleume a mí así por detrás e levantoume. Eu apoio el pé naquela tonga de platos, cisquei los tuditos e el patrón na oficina. Digo, aí, mi madre, vai sentir todo este ruido. E recollendolos moi despacio, cando estaba acabando col último, chegou ele. Dixo, que pasou? Dixo, eu romperon aí dous platos. Dixo, non te preocupes. É que ali non había control, así logo foi todo aquel. Se ali traballei 7 anos, naquele restaurante. E cando veño de vacacións, tínhamos a porta precintada, que non se podía entrar, que era como de quiebra el restaurante, e el patrón marchara. Éramos 16 personales. Ali chegamos a la porta pola mañá a traballar e a porta cerrada. Despois, cambiei-me e fun pa este restaurante italiano. E aí traballei 11 anos. Pero despois xa me casei dos italianos. Como este restaurante, eu creo que antes lo que antes non vas a estar tan contento como ali. Para tamén había traballo, Xa se digo, en Suiza ganábase ben. E a xente ali en Suiza, porque ali ibas pa ahorrar, non ibas pa divertirte, sabes? E cambiei e fun para outro restaurante que traballara nese mesmo restaurante en casa, Cerlín, un italiano. E estaba el de jefe de cocina ali. E dixen, Pascual, hai sitio onde estás tú? Dixo, sí, hai. Digo, bueno, pues, eu termino no Cerlín. Dixo, non me digas que termino na casa Cerlín. Digo, sí, nesa casa termino. Ano e medio, e dixen, chamábase Claudio, e dixo, señor Claudio, mire, teño que dicirlle unha cousa que eu sinto moito, pero eu quero marchar porque, sabe, aquí teño que traballar os sábados. E dixo, sí, eu comprendo, tú tranquilo, tú podes marchar, as portas quedan abertas. Tú, se non estás contento, podes volver aquí cando quieras. Fun pa l'último, pa este. Que vi el dueño deste Coronado, vi a comer a este restaurante que se chamaba Chiro. E foi cando falou con o camarero, se sabía un cocinero, que tía el restaurante en Mibón, no Hotel Coronado. E fomos, o camarero e eu vi a mirar, dixen ya a directora,
mira, eu quero sábado e domingo. Dice, no, eso no hay problema. Y ali me le dice, tuve 20 años, neste, los últimos 20. Tuve ali de jefe de cocina, pero muy bien, muy bien. Se te digo, muy bien. Con 73 años me marché. Le digo, 73, faltábame dos, porque yo le digo, no, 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 espero más. Volví aquí para Vilaseca, pero con idea xa vir para Coruña. E vim para aquí, e a miña compañera, que é suiza, esperou outro mes máis. No 2001, foi cando vamos aquí a Coruña, compramos o piso aí. Despois eu vim no 2007. E xa se digo, aquí os tres meses mal, paseino aburrido. Moita xente, volve che palo, Un aquí do viaño, dixo que moito chorar, Veu para Madrid, que moito chorar acordándose de Suiza. Eu acordaba era de Suiza, non daqui, Ver lo que deixara ali. E vai, pero bueno, eu xa vi coa idea de non traballar. Pero que se tuvera que traballar, arrancaba polo outro día coa maleta outra vez para outra vez. Ah, segurísimo,